días. O alumnado de sexto de CEI Manuel Sueiro regresa un ano máis a estos encontros teatrais coa ilusión de facerlos pasar un ratiño agradable. Hoxe representamos unha adaptación do conto de Néfele, a raíña das nubes, que quedou finalista no concurso A ciencia que conta, escrita pola nosa compañeira Camino, Sabela na ficción. Unha obra de dous actos con moita imaginación e onde se pon de traballo a... o traballo de equipo de manifesto. Perdoade os fallos que poidamos ter. Semáis con todos vós, Néfele, a raíña das nubes. Sabela, mira que ven facernos unha visita. Hola, tío, que sorpresa, cando chegaste? Onte pola noite. Descubriches algún planeta, unha estrela, un asteroide? Viches extraterrestres? O meu traballo no observatorio astronómico non é estudar o ceo para descubrir cousas, senón para saber máis do firmamento. Se temos sorte, pode que nese estudo poidamos atopar unha estrela nova, descoñecida. O dos extraterrestres xa outro cantar. Non digas parvadas. Pois o furmán do meu amigo Brais, que ten 20 anos, viu un ovni o verán pasado. Dixo que era como unha cunca, xa sabedes, como a dos cereais, pero grandísima, de cor gris e con moitas luces. Pois se o furmán de Brais o di, será certo. Pois a min encantaríame ver un. Vas quedar moito tempo? Non, marcho axiña. Que estiveches vendo? Onte vin algo moi extraño. Moitas estrelas ían e viñan, andaban como a tora. Estarían bailando. As estrelas non bailan. Entón sería a chuvia de San Lorenzo. As estrelas fugaces? Non, iso sucede no mes de agosto. Que ben aprendiche esa lección. Non sei o que pudo pasar. Cando chega ao observatorio, xa o consultaré. Acompañamos xa o coche. Ata outro día. Ata outro día. E vos, a cama. Mañá é día de colexio. Jope! Ainda que o inverno se manifestou, o verán regresou.
deusa. Ah, xa entendo. Sabela, préstame o la... Lois, non te asustes e escoita. O meu irmán, Néfele, a deusa das nubes. Que fas aquí? Teño unha irmá xemelga, Néfele, que naceu 3 minutos despois que a mí, polo que o ser máis pequena non pode dar o reino das nubes. É moi egoísta e está tan enfadada que creou o reino do xeo. Tivemos unha liorta e prometeu vingarse de min. Arrebatoume algúns dos meus poderes e desterroume das nubes. Por iso había tanto movimento no ceo. Vou chamar aos meus pais, eles saberán que podemos facer. Non, non, os adultos non me poden ver. Iso complicaría máis as cousas. Non podo deixar que o planeta se cure de xeo. É o que ela quere. Se eu pidese axudarse, estaría disposta a vir ao palacio do xeo? Pode que se o mortal fale con ela, todo volver a ser como antes. Eu vou con vos! Vale, pero os nosos pais? Non te preocupes, eles non se darán conta. ¡Cronos! ¡Cronos! Hola, miña amiga, que estás tan longe da túa casa? Necesito que me fagas un gran favor. Se está na miña man, que son estes raparigos? Xa te contarei máis tarde, tes que deter o tempo. Sempre que xa se pone moi boa razón. Néfere, volve facer das túas. Nese caso, non hai problema, pero xa sabes que non pode ser máis dunha hora. Será suficiente. Listo, xa está. Grazas, Cronos. Sabela, Lois, imos a xiña. A terra xa de xeo, os humanos non poderán vivir. E non habrá
quien mirase para o ceo esperando a chuvia tan necesaria para os cultivos. O guaneve que tanto nos gusta aos que imos a montaña esquiar, e non poderíamos dar grazas a ninguén. Vai ter razón esta pequena mano. Está ben, acepto a túa proposición, pero deixarásme xogar no verán coas miñas tormentas. Se ti me deixas a mí repartir nubes branquiñas algún día de inverno, claro que sí. Moitas grazas pola vosa axuda. Nos días nubrados, se mirades para o ceo, fixádevos, haberá unhas nubes especiais. Seremos nós. Sempre me acordareis de túa. Eu tamén. Cando yo conte a meu amigo Brais, vai alucinar. Isto é mellor que ver un ovni. Non yo podes dicir a ninguén. Este é un gran secreto entre nosos cartos. Vaya, para unha vez que me pasa algo especial.